a todos e a todas. Imos dar logo comenzo á rolda de prensa para anunciar os acordos de Xunta de Goberno, como cada semana. O motivo de que este Xan é que hoxe non estiven presente na Xunta de Goberno por un acto de representación do Concello, un foro con China que se organizou a primeira hora da mañán e, polo tanto, bueno, vai a dar conta dos asuntos de goberno Xanduro e logo, se tedes calquer dúbida sobre os mesmos ou alguma pregunta para min, pues por eso estou aquí. Vale? Entón, Xanduro, dispara. Alá vou, bons días. Tedes no vosso resumo, do punto 1 ao punto 6 son tramitacións ordinarias de licencia sin nada salientable. No punto 7 recibimos a rede de evacuación de augas residuais da estación de bombeo da urbanización do Sub-25 en Roxos Villestro. Estaba pendente de recepcionar polo Concello por faltaban cousas por rematar da obra, estaba en máis da Xunta de Compensación e ora definitivamente é parte da rede de sumidores do Concello e como tal empezamos a xestionala. No punto 8 axudicamos o contrato para a construción do Parque Provisional de Isosorio na parcela EQ1 do Parque Empresarial da Xionlla. É unha parcela que está a carón do que actualmente é Media Market e con ela se pretende dotar de servicio de aparcamento todo ese polígono que, bueno, en determinados momentos da semana, ca concentración de distintos centros comerciais que hai, é bastante necesaria. A adxudicación é a favor da empresa Vipeca Obras e Servizos por un importe de 300.000 euros, divididos en dúas anualidades. No punto 9, unha transmisión de licencia de taxi ordinaria sin maiores particularidades. No punto 10, adxudicamos as obras de reforma do pabellón municipal do Apóstolo Santiago por 207.777 euros a empresa Vipeca Obras e Servicios tamén. No punto 11, recepcionamos as obras de alumeado público de Busto, Figueiras, A Gracia e outras da zona, que investimos prácticamente 80.000 euros nelas, que están rematadas, recepcionadas e correctamente executadas. E no punto 12 aprobamos o Plan de Control Tributario 2018, no que este ano vimos facer fincapé en tres aspectos fundamentais, que son o imposto de actividades económicas, a ocupación do dominio público, o que ten que ver con caixeiros, vados, etc., e no tema de licenzas urbanísticas, da inspección das licenzas urbanísticas. Punto 13, aprobamos as normas de funcionamento do órgano de participación, seguimento e evaluación de EDUSI de Santiago de Compostela, que é o órgano máximo de participación deste proceso, no que se define unha serie de representantes da cidadanía para participar nela, ademais de distintos concelleiros con responsabilidades no seu desenvolvemento. No punto 14, desde Economía e Facenda presentan ao Ministerio de Facenda a actuación na Rúa Patio de Maides e Castrón de Ouros para incluíla nesta EDUSI. Como sabedes, para desenvolver todas as accións do EDUSI se necesita unha autorización previa do Ministerio de Facenda e Función Pública, e neste caso é a tramitación para poder iniciar o antes posibles as obras. No punto 15, devolvemos a fianza que se constituiu para a celebración da Festa dos Maiores do ano pasado, que foron 1.445 euros. Do punto 16 aos 71 son todo plusvalías, bonificacións fiscais, etc. No punto 72, a Concellería de Xuventude dá conta dunha subvención que ofrecemos para a posta en marcha de iniciativas locais dirixidas á xuventude. Nos subvencionan 5.826 euros para actividades formativas no Centro Xove de Creación Cultural.
No punto 73 aprobamos o pagamento da subvención correspondente á convocatoria do programa de subvencións a concellos e outras entidades entidades locais da provincia para o desenvolvemento de servicios sociais e un primeiro pago de 21.998 euros sobre un total de 43.996. Punto 74 é unha corrección dun erro material dunha cifra dunhas facturas por pagar que estaban mal plantexada a cifra. En urxencias temos temos 8, pero é unha que teño. Entrou por urxencia tamén a concesión dunha bonificación do imposto sobre aumento do valor de terreos de natureza urbana. Na urxencia número 2 propón a alcaldía o nomamento da nova directora de área de réxime interior, que a praza cubrirá doña Silvia Aramburu Vázquez. Esta dirección de área quedará, non supón ampliar as direccións de área que tiñamos asignadas, porque unha delas quedou libre o asumir Quim Monteagudo a asesoría xurídica do Concello. Entón, ocupámosla con esta persoa, vais encargar de ser directora de área das áreas de economía e de persoal. É unha habilitada de carácter nacional, era interventora en Ortigueira, creo. Sí. E, bueno, o seu traballo vai ser de apoio, neste caso, de María Rozas. Na urxencia número 3 aprobamos o proxecto técnico da pavimentación da calzada do eixo das rúas Ponte Marzán, Sandino, Cruceiro de Sar, por un importe total de 585.000 euros. Isto é prácticamente desde a Rúa da Estrada ata Sar, a pavimentación de toda esa rúa. Na urxencia 4 aprobamos o proxecto de adecuación da parcela municipal para aparcadoiro público en superficie na avenida de Ferrol, aquela finca que estaba pensada para o centro de saúde dos Sergas, e que mentres esa actuación non se desenvolva, que non depende de nós, pois empregarémolo como parking de proximidade para toda a zona de Conxo. Urxencia 5 son unha serie de pagos de recoñecemento de obrigas. Urxencia 6 iniciamos o expediente de incumprimento de contrato por retraso a empresa de Eulogio Viñal Obras e Construcións por retrasos no desenvolvemento da fase 1 dos proxectos de mellora de mobilidade e accesibilidade de Vista Alegre. Na urxencia número 6 exactamente igual para a fase 2, a mesma empresa e pola mesma razón, por retrasos. E na axuda número 7 aprobamos o pago dunha serie de axudas para 5 edificios, para instalación de ascensores, en 5 edificios de Vista Alegre realizadas xa o ano pasado, unha obra de rehabilitación dun edificio en Pontepedriña e outras dúas da cidade histórica. E con isto rematamos a Xunta de Goberno. En canto de Castrondouro, que xa se trouxera a Xunta de Goberno outro trámite de levar ali, o sea, non sei cantos quedan para empezar a obra, porque... Este contesto eu. No, digo porque como estou en riba desa obra, sí, esta é a aprobación da ficha, co cal en breves días virá o inicio da contratación. É a aprobación da ficha que hai que cumplimentar para enviar a Madrid. Isto contesto eu porque foi a pregunta que lle fixen. A mesma pregunta que ti nos fas a nós já fixen a María Rozas e me di que non, que este era o último trámite, a aprobación da ficha da obra, e iso nos permite, en paralelo, iniciar a licitación que se traerá a Xunta de Goberno sobre a obra. Co cal, decimos xa que despois de todos os trámites estamos xa a piques de iniciar a contratación da mesma. E en canto aos expedientes abertos a Eulogio Viñal, tanto retraso estamos a falar? Está pendiente, non? De contabilizar. Pero, o retraso contabilízase a partir do día 31 de agosto, ata o remate das obras. No caso da fase 1 de Vista Alegre, a sanción é un pouco máis de 100 euros día de retraso, e no caso da fase 2 son 350 euros día. A proposta de sanción é unha porcentaxe sobre o volumen da obra, por iso hai esa diferencia de
precio nas sancións e pois as sancións se aplicará. Quer dizer, isto é o inicio do procedimento, logo eles alegarán e se resolverá como consideren os servicios técnicos e xurídicos do Concello. Alguna pregunta máis sobre isto? Preguntarle ao alcalde, por favor. Fora do ámbito municipal, asistiu ao debate do Estado da Nación de Autonomía? Asistín un par de horas. Un par de horas, bueno, Sí. pero supoño que conocerá o desenvolvemento. Máis ou menos. Máis ou menos. Sí. Bueno, quería unha opinión, que lle parece a intervención. Despois, a nivel estatal, como pensa que se vai a desenvolver o ambiente, a situación xerada no Estado a raíz da crise catalana? O como confía que se vai a desenvolver? Como me gustaría. Como Bueno, sobre o primeiro, fixen unha asistencia nunha das tardes do debate, co cal tampouco teño moitos elementos de xuizo, non? Sí que gustei da intervención que fixo o portavoz da Marea, Luís Villares, porque eu creo que máis alá do debate que se está a dar no Estado, que a cuestión catalana colocou en riba da mesa asuntos importantes da xenda galega, e eso foi o que non fixo o presidente da Xunta, non? Eso foi o que percibín, que intentou facer unha instrumentalización, unha reducción de todo o que acontece aquí a unha lectura bastante empobrecedora do que está acontecendo en Cataluña. E respecto ao segundo, xa enganchando co de Cataluña, a ver, eu xa levo expresando, non? Dicir, os conflitos políticos hai que resolverlos políticamente mediante o diálogo. O que acontece que para que haxe diálogo e que haxe intermediación ten que haber vontade, primeiro, de que existe intermediación e de que as partes aposten polo diálogo. E eu teño as miñas serias dúbidas que en estes momentos o Partido Popular no Estado este por impulsar unha vía de diálogo. Se está facendo un reduccionismo do conflito, o marco legal, sin recoñecer o que é a expresión política amplia do povo de Cataluña, e parece que non se vai a mover desa posición. Por lo tanto, a miña preocupación é moi alta, porque se o conflito político non se resolve políticamente, o que nos queda en un horizonte preocupante e desolador. Máis preguntas? Volvendo ao ámbito local. Municipal, bueno, ese documentos, informes sobre a taxa turística que presentaban onte, sin tan sequera que se vamos lero, a Xunta xa deu portazo. Bueno, resultoume curioso o nerviosismo da Xunta en rapidamente sair o corte deste debate, non? Porque é certo que eu creo que un debate que chegou para quedarse, que nos trouxemos hai tempo, que asumimos que a competencia de aplicación é da Xunta, pero que no seu momento se nos dixo que era un debate que había que madurar e que había que aportar documentación. En eso se basea a solicitude de informe. Eu creo que unha persoa como Caramés, que é unha persoa non sospeitosa de ter unha solvencia académica e de facer un estudio ao respecto, e resultoume curioso, non, que sin ter a posibilidade de estudialo nin de lelo, o vicepresidente da Xunta se saíra rapidamente ao corte para decir que non había debate. Bueno, eu creo que os asuntos hai que falalos e dialogalos e debatilos e argumentalos. Se a cuestión é adoptar unha posición inmobilista, bueno, pois a eso xa estamos afeitos co goberno galego, e non nos sorprende, pero sí que nos entristece, porque nos gustaría que verdadeiramente na medida en que se aportan informes e documentos, bueno, se deran máis alá, se deran argumentos máis alá que dos portazos. Valeu mandar ao presidente ou prefire presentártelo personalmente? E a Rueda tamén, porque como estivo tan rápido en sair ao corte, aquí ahora se opina de todo sin poder lelo. Non, sí, nos enviaremos o documento para que o teñan, polo menos se podan contestar axustados ao documento, non axustado a como lles vai o vento ese día pola Xunta. Estaba lendo a roda de prensa na Xunta Directiva da Asociación de Hostelería, louvaba ese documento, dicían que estaban abertos a superverización. Bueno, creo que... Non sei se deu oportunidade ao alcalde. Non, a ver, sobre este tema levamos falando co sector, non? É dicir, este tema non emerxe da nada, emerxe dun foro que se dá co sector da cidade onde participa evidentemente a hostelería, non? E de foros un pouco para repensar a estrategia.
Pero é que non estamos inventando nada. Quero decir, este un debate, o da gobernanza do turismo, que se está a dar en moitas capitales europeas que teñen unhas cifras de turismo e un impacto importante. Non? A veces falase de Santiago en comparación con outras. Eu creo que polas dimensións de Santiago, unha cidade que non chega a 100.000 habitantes e polo impacto turístico que ten, é merecente de dar este debate. Por que? Porque o turismo é un dos principais recursos da cidade, outra cousa é a socialización desa riqueza que xera dentro do sector que se beneficia, pero máis alá diso, empeza a ser, eu creo que algo xeralizado o pensamento de que é necesario falar da gobernanza do turismo sin caer en dramatismos, nin en reduccionismos. Non? É dicir, eu creo que equiparar calquer debate que se dá ao respecto cunha posición de fobia ao turismo facer un reduccionismo infantil. O mellor se vivimos intelectualmente en esas coordenadas empobrecedores, pois aceptamos, pero a min provócame un pouco de pena que non se podan dar estos debates. Entón eu agradezo a hostelería pois a súa posición, a seguir falando do tema. Eu estou convencido que un debate que chegou para quedarse. Outra cuestión é a posición que ten a Xunta, non? É dicir, eu estiven hai uns días en Roma durante 2 días. Claro, ali pagamos unha tasa de 6 euros por noite no hotel. 12 euros 2 noites. Non estamos propoñendo iso para Compostela. É dicir, estamos a propor unha acción máis medida e dentro dun paquete de medidas, non? A moratoria das construcciones de novos hotéis con encanto no casco histórico, pola perda de poboación que hai, a necesidade de regular os usos comerciais, a necesidade de regular tamén os usos dos apartamentos turísticos e un pouco a aposta que se está facendo por iso e tamén a tasa dentro dun paquete de medidas de gobernanza do turismo. Bueno, ese é o debate. Eu creo que dende turismo se está documentando e creo que o informe de Caramés, que foi un informe solicitado hai uns meses, pois vai nesa liña e ten a solvencia suficiente académica como para presentalo, non? E sacalo un pouco de debate partidario. Eu agradezo que turismo, que a hostelería teña esa actitude. Trasladome unha pregunta que trasladei por falase de desestacionalizar o turismo e para iso fan falta actividades, pero desde o meu punto de vista, en un par de anos, xa hai que estamos con a extensión, aposto en funcionar cortocircuito en Europa, nos centros semanais, en caso de material para traballar non falta, que falta en Europa? Bueno, faltan o mellor recursos todavía para seguir esa liña, non? Pero, como di un amigo meu médico de Compostela, ferve Santiago, porque é certo que xa hai unha certa desestacionalización do turismo e tamén hai unha oferta potente, non? Porque se lle sumamos eventos pois, como o Omes o ano pasado, os eventos regulares, a aposta que hai por ubicar eventos fora dos picos altos e o propio feito de que agora a chegada sexa máis constante, non tanto en picos no verán, o que explicou que no verán houbera esa diminución do tráfico aeroportuario a pesar de ser un ano récord, non? Eso é porque hai un maior reparto, non? Que falta recursos. De feito, a tasa fala de recursos dende o punto de vista para o mantemento da cidade, dos servicios, pero tamén para, por exemplo, para a propia Incolsa, non? Se nós temos un departamento de promoción do turismo que incluso en estes momentos está en cuestión cos cambios que está habendo de requerimentos tributarios, porque é moi dependiente das administraciones públicas, por que non financialo para que poida facer dinamización, aposta na cidade e seguir esas liñas e xestión do turismo, non? Bueno, mataríamos, por decirlo así, varios frentes, ou pecharíamos varios frentes. Sempre, se digo matar, poñome moi bélico e tal como esta cousa, prefiro poñerme máis gandiano. Pecharíamos varios frentes a ese nivel, non? Bueno, eu creo que a tasa é un debate máis, pero tampouco sin buscar unha pretensión de que de repente o presidente mude dun día para outro a súa posición, que quen ten competencia na Xunta. Eu estou convencido que acabará chegando. Outra cousa é cando. Pero bueno. Quería preguntarle tamén pola estación termogal, onde se aprobou o novo Consello da Xunta, por nos parece que vai avanzando, con algunhas críticas tamén por parte da oposición aquí en Santiago, nos minutos tamén por Lancela, e me dice que vai haber unha mellora considerable, evidente, tanto a estación de trenes como a de buses, non é un proxecto que necesita, o que verdadeiramente necesita Santiago, que vostedes asumiron o proxecto do Que distorsión hai, non, entre a
a realidade e logo esta continuas comparecencias para falar dun proxecto que se descoñece. Como poden falar de cousas que descoñecen? Me explico, quero decir, eu non sería tan usado para andar opinando sobre situación. Eu podo falar do global, da situación intermodal. Nos estamos satisfeitos, pero ademais é que se van desmontando as críticas que foron facendo a oposición. É dicir, falouse que fragmentábamos a intermodal e que, de alguna maneira, vulnerábamos o espírito de Herreros. Ao final, demostrase que se está na redacción do proxecto global. A primeira fase vai relativamente ben. Sobre as cousas que se dixeron da primeira fase, que a pasarela e Peonil iba a ser descobertas, se demostra que non. Herreros é o estudio que vai facer o proxecto e queda por coñecer, é dicir, que non damos, o proceso non o pechamos, pero eu vexo que levan falando meses e todos saberon un proxecto que eu non vin e todos saben o que vai acontecer. Eu creo que Santiago necesita un intermodal, as horas van ben, a intermodal vai a respetar o espírito de Herreros e nos estamos satisfeitos co traballo que se está facendo e vamos a seguirlo facendo, hai que seguir apretando e para ter a mellor intermodal posible, pero aí Rubén Cela falta a verdade. O proxecto que había do PP cando chegamos era un proxecto das obras que están facendo agora a estación, non contemplaba intermodalidade, non había convenio entre todas as administracións, non estaba Herreros e, polo tanto, bueno, este debate rematará cando está intermodal. E poñeremoslle a Paco Reyes e a Rubén Cela con cariño, os veciños de Santiago, por todo o dito. E a mellor non os poño eu, pero bueno, eu faría a recomendación. Perdón, non te... Que o Concello presione para que non quede a medias. Non, pero bueno, eso estamos a facer, por moito que les o digan, non? Pero temos que ser conscientes de que a non aprobación dos orzamentos no Estado en estes momentos pois é un problema. E dito isto, nos vamos a seguir fiscalizando e hai o compromiso do ministro, explicitado incluso aquí el por el mesmo nas súas visitas, co cal nos imos a seguir presionando. Nos fiscalizamos as infraestructuras e intentamos facer a presión que intentamos facer de maneira continua. Reunións en Madrid, presencialmente, telefónicamente, por carta. Eu creo que son moitas as visitas que se teñen feito polo orbital e pola intermodal e de aí os froitos que se veñen acadando, porque tamén fixamos posición de cidade, aí sí que compartimos, non? E a lectura que fai o Club Financiero e a preocupación de que o enlace do norte do orbital quede incompleto. Vamos a pelear porque non aconteza e eu creo que con boa vontade ímolo conseguir. Alguna cuestión máis? Non? Bueno, pois nada, pasade unha boa finde. Pablo, un placer.